Houbo un tempo no que as rebaixas desataban entre a clientela unha tolemia nas tendas, con ringleiras e mesmo carreiras por facerse cos mellores descontos. Agora a cousa parece que foi mudando. Esta campaña de ganga semella que pasa un pouco máis desapercibida. No comercio local din que polo de agora as vendas van lentas. Si que vai máis lenta que digamos outros anos, non? Vai como máis despacio. Comentaba eu outro día que a verdade é que o que temos da problemática que temos é que as rebaixas se inician demasiado cedo para a campaña que estamos facendo, porque en realidade as ventas de produtos de inverno todavía se prolongan durante máis tempo. Dende Zona Aberta creen que a campaña de rebaixas debería volverse lo que foi, liquidando os produtos de tempada ao seu remate. A maiores creen que o impacto das grandes cadeas e as compras por internet desvirtúan estas campañas de saldos. Anteriormente as rebaixas empezaban en febreiro, co que tiñamos un mes máis para a venta normal. Entonces, este efecto que producía pois que a xente mercara máis en Navidades porque realmente tiña un mes enteiro que non había descontos. Levamos tempo pedindo, pero quero dicir, isto non se pode facer só en Galicia, ten que ser a nivel nacional porque evidentemente as ventas por internet agora son moi fáciles, entonces non tería sentido se os regulamos nós e non os regula Madrid ou non os regula Cataluña, non? Nese sentido, colectivos como Vilagarcía levan tempo reclamando cambios. Nas últimas horas houve unha reunión co director xeral de Comercio da Xunta na que as asociacións trasladaron as súas inquedanzas. Para, recoller todas as inquietudes que temos desde as asociacións, pero evidentemente temos que reunirnos e volver a retomar o tema porque senón o tecido comercial vaise. Non podemos permitir estar tanto tempo en promocións, tanto tempo en rebaixas, tanto tempo en liquidacións. É algo que non se pode permitir. Con todo, en Zona Aberta agardan unha boa campaña de rebaixas á vista do bo sabor de boca que deixa o período de Nadal nos establecementos asociados. Outras xente, si é verdade, que volve a buscar a calidade do produto e, sobre todo, non só eso, tamén o que busca é a atención máis personalizada dos nosos comercios. A verdade é que foron bastante positivas. Onte tuvemos o sorteo e a verdade é que estuvemos sorprendidos que a cantidad de tickets das compras que se fixeron durante este Nadal. Nese sorteo puxeronse en xogo 3.000 euros en vales de compra entre todos os tickets de compra feitas no Nadal. O primeiro premio de 1.500 euros foi para Pablo Castro polo seu ticket en Jonadri. Os 1.000 euros do segundo premio van para Manuel Otero por unha compra en Metrópolis Comics. Por último, Laura Carvalla foi agrazada cos 500 euros do terceiro premio por unha compra en Miuchi.